Este 1 de maio, Comisións sai á rúa convencida de que están en xogo, non? De alguma maneira, as condicións de vida da clase traballadora, onde sitúan as principais ameazas? Bueno, pois eu creo que identificamos perfectamente no noso lema cando falamos de dereitos, gañar dereitos e non trincheiras. Nos referimos á situación actual xeopolítica, con ese incremento de guerras, con ese novo imperialismo, e que ao final sempre pagamos os mesmos, sempre pagamos a clase traballadora, máis ana evidentemente dunha convicción clara das comisións obreiras pola paz, nese internacionalismo solidario que sempre defendimos, e esa primeira parte, e despois esa segunda que sería salarios, vivenda e democracia. Primeiro porque os incrementos salariais que se están producindo os está comindo o incremento da inflación producido por esa guerra, porque ao final eses salarios e eses incrementos non chegan absolutamente a nada coa especulación e cos precios da vivenda que se están dando no noso país, e que ademais é un problema estructural que parece que non se quere abordar, e entendemos que ademais non se pode facer de os por mañán, por decirlo de algún xeito. Pero o digo tamén a colación do que aconteceu onte no Parlamento do Estado, con esa votación en contra de Junts, do PP, de Vox e esa abstención do PNV, bueno, e aí miramos realmente o que lle preocupa a unha parte do arco parlamentario, o que sufren milleiros de familias deste país que non poden acceder a unha vivenda digna, e que iso ten unhas consecuencias de desafiuzamentos cada día. Que a mí outro día escutaba unhas datas e unhas cifras e a verdad que me resultaban arrepiantes, que 75 familias cada día son desafiuzadas neste país, e que o índice de pobreza infantil en España é o segundo máis grande de Europa. O sea, os nosos cativos e cativas, o sea, que me parece indecente que todavía sigamos con eso. E despois o tema da democracia, porque vemos que a dereita e a ultradereita xa sacaron totalmente as caretas. A ultradereita fai moito tempo, e a dereita con estes acordos que acaba de facer nas comunidades autónomas con Vox, e iso nos leva a poner todavía, se cabe máis, en alerta, e sobre todo denunciando unha parte que aquí en España o de cordón sanitario non existe. O sea, noutros países de Europa a dereita ten claro esa parte de cordón sanitario da ultradereita, e aquí, bueno, pois o señor Feijóo, que ademais foi presidente da Xunta de Galicia, está claro que lle vale calquer cousa para chegar a Moncloa. En ese contexto, urxe unha revisión do propio sindicalismo? Está a ser adecuada e eficaz a resposta que se dá desde as mesas de negociación, desde a rúa? Eu creo que o sindicalismo ten luces e sombras, como todo, aquí hai que facer tamén autocrítica. Creo que nós tamén temos que adaptarnos nunha parte ás certas formas do traballo, a forma de pensar que ten a xente moza hoxe en día, a valoración que fai moitas veces cando accede a un traballo, que eu lle daba unha volta estes días, que antes de sindicarse deixan o traballo, é dicir, se as condicións non son as idóneas, que está ben, eles deixan o traballo, pero pola contra, sabes, non pensan no da sindicación, e eu creo que esa é unha tarefa que nós temos pendiente para traballar coa xente moza, e despois no resto do día a día eu creo que temos que afondar todavía máis na conflictividade e na movilización. É certo que moitas veces cando os datos macroeconómicos van ben, parece que todo é estupendo e maravilloso, pero cando ti empezas a rascar tes moitas cousas. Nos, por exemplo, facíamos fai uns meses esa asamblea de sectores feminizados e precarizados, e segundo ano a vamos a seguir facendo, polo menos mentre eu sea secretaria xeral todos os anos, porque ao final, máis alá de que sí que esos sectores que tuveron uns incrementos que están ben, eses sectores que son esenciais, que son altamente feminizados e precarizados, vemos que teñen unhas condicións laborais e salariais pois indecentes, e despois ademais é que a propia patronal minusvalora o traballo que fan. Falo das traballadoras, as educadoras infantís de 0 a 3 anos,
falo das traballadoras de residencia que teñen o seu convenio conselado e que a patronal, vamos, non quere nin escoitar falar de incremento salarial, que sufren unhas condicións laborais de ratios, de carga física, de carga mental, que van medicadas a traballar, a maioría delas. Falo das persoas, das mulleres que traballan no SAF, eu creo que queda moita tarefa. Por desgracia, a clase traballadora, cando se abre unha porta ou cando se pecha unha porta sempre se abre outra, por decirlo de algún xeito, sempre estás en continuo, sabes, en continuo movilización, porque, bueno, sempre hai cousas que mudar, e porque ademais a túa outra contraparte ten moito poder. Entonces a tarefa non é fácil. E o diálogo social, entón, é suficiente para abordar e asegurar, non, as conquistas que xa están aquí, e para avanzar, non, en dereitos ou na loita contra a temporalidade, a precariedade, a desigualdade salarial, non, da que falas agora. É suficiente o diálogo social? Eu creo que ao final a tarefa do sindicato é un mix entre diálogo social e negociación colectiva. Eu non podo desbotar unha parte e quedarme solo ca outra, porque estaría, por decirlo así, pechando o 50%. Aí é onde non temos o punto que está estes días en boga polo tema do absentismo coa CIGA. Eu non vou a renunciar a estar no diálogo social, porque eu quero que me escoite a Xunta de Galicia e quero decirle que o que están plantexando a nós non nos parece aceitado. Mais alá de que despois se poda chegar a un acordo, non, que son dous cousas diferentes. Unha cousa o diálogo social e outra cousa que é esa concertación social. Pero eu non vou a negar estar nesa mesa para intentar mudar determinadas cousas, porque iso, como tamén, se no ámbito da negociación colectiva hai un empresario do outro lado que non me gusta, digo, non me vou a sentar porque a min esta empresa, non, eu o que teño que facer como organización sindical de clase é intentar mellorar a vida da xente. A veces o conseguirei, a veces non, hai que ser realista, pero hai que estar aí, como decía eu, con pico e pala todos os días. Entonces, eu quero estar nesa mesa do diálogo social para decirle a Xunta, oye, que o que ti me estás falando do absentismo primeiro non é absentismo é outra cousa. E despois, se falamos de todas as variables que inciden, poñamos a Consellería de Sanidade na mesa, poñamos tamén organizacións evidentemente sindicais, patronais, poñamos a Inspección de Traballo, falemos de prevención nas empresas de Galicia e nos sectores de Galicia, que hai moitos que todavía hai moito que rascar por aí. Non falemos solo da parte que a eles interesa. Por eso eu defendo, e por eso nós defendemos estar no diálogo social, pero creo que non se pode misturar estar nunha mesa para decir o que tes que decir con que despois esa concertación social. Que ao final aceptan as propostas que nós estamos facendo en riba da mesa, estupendo. Que non? Pois non habrá. Pero iso non significa que eu non me sente nunha mesa. Porque se digo, senón, entonces sería como negar tamén a outra parte da negociación colectiva, mirando, que hai moitas veces que estás negociando un convenio e escoitas o que che dicen da outra parte e che dan ganas de levantarte ou a veces de fazer outras cousas. Pero, bueno, por responsabilidade tes que estar ali. Claro, xa avanzabas un pouco, non, o sentir das comisións obreiras a respecto dese plan, non, ou a intención do Goberno da Xunta de dificultar as baixas laborais. Como valorades tamén, non, o feito de que se poña no centro do debate ese absentismo e non, por exemplo, o dereito á saúde laboral das traballadoras? Pois nos parece mal, evidentemente, porque nos decimos que para avaliar os datos non de absentismo, porque o absentismo é ausencias injustificadas. Falemos de por que os traballadores e traballadoras de Galicia están tanto tempo de baixa, e aí hai moitas variables. Hai envellecemento, hai condicións laborais, hai falta de prevención de riscos laborais nas empresas e, evidentemente, hai uns listases de espera inasumibles nesta comunidade autónoma, hai uns listases para probas diagnósticas longuísimas. Ahora empezamos a valorar a saúde mental, pero ata agora non se valoraba e non hai recursos aceitados para afrontar e permitídeme que utilice a palabra pandemia, a pandemia de saúde mental que hai nestos índices. Entonces, hai moitas máis cousas das que nos está dicindo o presidente da Xunta de Galicia. Falemos de todas, non falemos só dunha parte. E falemos porque hai un incremento
sustancial de traballadores e traballadoras en Galicia que esgotan o seu tempo máximo de IT. Non será porque eles se prolongan as ITs, será primeiro porque unha baixa dá un facultativo ou facultativa, será porque para curarse necesita unha atención que non se lle está dando tempo en forma. A mí se me tratan en 2 meses e en 2 meses me curo, estupendo. E non estou enferma porque me apetece estar enferma ou estou esperando unha operación quirúrxica un ano porque digo, non, mira que si estou un ano. Non, se ti tes unha patoloxía hai que tratala. Entonces, poñamos as medidas donde hai que poñerlas e focalicemos donde está verdadeiramente o problema. Hai un ano xa da túa reelección, non? Como secretaria xeral das Comisións Obreiras, nesa xuntanza revalidaron un pouco, non? O compromiso coa loita sindical, coa memoria, coa igualdade. Bueno, que balance fai, non? Deste tempo andado e onde sitúa tamén os retos máis urxentes a partir de aquí? Bueno, este ano un balance positivo desde este último congreso. A verdad que teño que dicir que o tempo pasouseme voando porque levamos un ano nunha dinámica de verdad que é bastante intensa. Son consciente que a organización sigue tendo eivas, o sea, nos non somos perfectos, pois no ámbito da igualdade sigue habendo moitas cousas que rascar no seo da organización tamén. Eu sempre lle digo a Unai, bueno, a ver se a próxima persoa é secretaria xeral na Confederación. E despois, nos retos que nós temos no día a día, bueno, eu creo que hai cousas encima da mesa. Galicia segue sendo un dos comunidades con maior índice de precariedade, iso non pode ser. Hai que ir cambiando a mentalidade da clase empresarial e o veíamos estes días, fíjate, coa negociación do convenio do metal da provincia de Pontevedra. A patronal do metal fai certos plantexamentos que me pregunto se viven no século XXI, sabes, que ti dices, eu entendo que teño unha contraparte, pero a mí me gusta tamén que as empresas, cando falamos de modernidade, que non pensemos só na internacionalización ou na exportación, que cando falemos de modernidade, falemos de empresas que cuidan os seus traballadores e traballadoras. Despois, bueno, todo o que nos está vindo coa digitalización, a inteligencia artificial, é algo que nos preocupa moitísimo, porque vai afectar non só a creación ou destrucción de postos de traballo, sino a selección do personal. Podemos empezar a caer nos mesmos sesgos que tiñamos antes, porque ao final dice, no, é que o algoritmo que non fai sí, pero os datos que se mete a ese algoritmo o fai unha persoa e podemos entrar en sesgos de discriminación por razón de xénero, por exemplo, ou por razón de idade. Con ese tipo de cousas hai que ter moito cuidado. E despois siguen quedando cuestións no ámbito do diálogo social estatal, como esa modificación do tema dos tempos parciais, horas complementarias, sabes, ese tipo de cousas que é imprescindible abordar. Tamén somos conscientes que queda un ano de legislatura, que o goberno ten unha debilidade parlamentaria no que non vai a poder abordar, porque a realidade é que a dereita non lle interesa. O sea, Feijóo falou que a súa, unha das súas propostas en materia de traballo sería recortar a representación sindical, é dicir, que os traballadores e traballadoras só puderamos ter representación sindical nas empresas de 250 persoas para arriba. Con ese plantexamento, que llevamos a pedirnos para que son a modificación dos tempos parciais? Sabes? O sea, bueno, pois aí sabemos para quen goberna a dereita e a ultradereita deste país. Entonces, bueno, eu creo que hai bastante, a pesar de que hai unha EUVA que se corrixiu, que era importante na reforma laboral do 2021, que é o índice de temporalidade, sí, que é certo, e a min estes días que me facían entrevistas e me pedían unha valoración, decía, vale, falamos do, por decirlo así, do cuantitativo, pero ahora hai que falar do cualitativo. Hai que falar de salarios, hai que falar de condicións laborais de determinados sectores, hai que falar, como decía, de digitalización, desconexión digital e de cambio climático. Estamos vendo como, e o miramos ao longo deste ano, porque houve mortes tanto por golpes de calor
como os traballadores que morreron na autopista cando houve alerta naranxa, que estaban traballando cando non podían estar traballando. Entonces, bueno, esas cousas tamén hai que ir introducíndolas no traballo sindical. De cara a este 1 de maio, xa por pechar o ciclo aquí, bueno, que sentir espera ver nas rúas? Levan a movilización a Coruña, a Central, non? Ainda que haberá máis saídas, non? Polo resto do país, pero cal é o sentir, non? Que esperan desa xornada e que forma de unión, tal vez, non? Tamén da clase traballadora. Bueno, pois eu diría 3 cousas. Primeiro, que como sempre decimos, é o día da clase obreira, é dicir, é o día dos que madrugamos para levantar este país, é o día dos que traballan arreo e non poden chegar a ter unha vivenda para ter unha vida digna coa súa familia, e das mulleres que siguen sendo discriminadas nos seus centros de traballo ou que siguen sendo precarizadas a pesar de que a todo o mundo se lle encha a boca chamándollas esenciais. É o día no que hai que reivindicar a democracia e a paz, de que queremos libertades, de que as mulleres somos o 50% da población e queremos que se nos respete, e é o día, como ben decía vostede, da unidade da clase obreira. Eu creo que a clase obreira temos que tender pontes, non temos que poñer fronteiras. Evidentemente hai discrepancias, porque cada un ten a súa forma de ser, de mirar as cousas, pero ao final o capital é global e a resposta non pode ser local, porque senón que nos pasan o rodillo por encima. Entonces, bueno, eu creo que me quedaría con esas 3 cosas un pouco así para resumir a grosso modo. Gracias, Emilia. Gracias a vos.